As negociacións polo convenio para os traballadores de limpeza do Hospital Montecelo Provincial están totalmente rotas. Tras 4 reunións, os sindicatos mayoritarios denuncian que Acciona, empresa que xestiona o servizo, non acepta ningunha das súas reivindicacións. Unha actitude de faltarlle o respeto aos traballadores a quen representamos os comités de empresa e os sindicatos que estamos aquí presentes. Porque non hai nin a máis mínima disposición a negociar de verdad. As reunións se cambian, non se cambian, se empezan a unha hora ou outra e, sobre todo, non hai ninguna disposición a facer unha negociación na que de partida xa se nos anunciou que de económico, nada. Os sindicatos denuncian que a empresa non acepta a suba salarial cando nos hospitais de Vigo, tras o último convenio, os traballadores cobrarán entre 600 e 800 euros máis ao ano. Tamén exixen mellores condicións laborais e a contratación de máis persoal, xa que durante a pandemia están sufrindo un importante incremento de carga de traballo. Sin apenas un par de reforzos no Hospital Montecelo e un reforzo no Hospital Provincial, asumindo unha maior carga de traballo todas as compañeiras e compañeiros, asumindo funcións que hasta agora nunca tiveron que facer, e realmente pensamos que, bueno, que esta situación non pode seguir así. De feito, sinalan que son o sector que máis exposto está ao virus, e, sen embargo, nos seus contratos non teñen un incremento de perigosidade. Porque non hai ningunha outra categoría profesional que bote tanto tempo nunha habitación con un paciente como o personal de limpeza. Por toda esta situación, e tras a rotura das negociacións, os traballadores comezarán a movilizarse diante do hospital nas vindeiras datas. Se van a levar a cabo unhas concentracións que arrancaremos de cara á semana que ven. Celebraránse o día 11 e 13 de xaneiro e o 18 e 20 de xaneiro, ou sea, os martes e os xoves, ás 10 da mañán, nas portas principais, tanto do Hospital Provincial como do Hospital Montecelo. Os traballadores tamén critican a xestión que a empresa fai do servizo para cubrir vacantes e da contratación de traballadores temporais. Todos estes motivos levan aos sindicatos a mobilizarse para exixir un convenio xusto e digno.